mistura entre o Samaín galego e o Halloween inglés. Esta semana tivemos moitas actividades terroríficas. Pero a mellor foi a Espocabaza. Este é un proxecto que realizamos con pais e nais. E este ano está adicado aos superheróis. Pola tarde celebramos o Festival de Samagüín, No que repasamos a vida do Supermonster e cantamos algunhas cancións en inglés. Supervampiro, creado por Educación Infantil. Supervampiro era un home como a calquera, bueno, tampouco tan corriente e moliente, porque iso sí, era mestre, e xa se sabe que os mestres algo... Supermorcego, creado por primeiro e segundo. Era unha nena estudante no colexio de Crecente que alá polo ano 2016 In Supervision, they are a men and women in their 20s. They are wearing special suits, spring boots, strong gloves and belt with a metal sign. É grande e alto e o seu esqueleto está formado por osos de ouro puro, pero o seu tamaño non impide que sexa fraco, moi O fraco. seu invento, converténdose nos superbruxos. Son un mozo e unha moza de entre 20 e 30 anos, coa apariencia de dous intelectuais moi... Ata o ano que ven.